horizonte é rematar con este grupo, personas que despois de secuenciar o virus acredita variante de casos. A mediados de este mes, de novembro, ya, lamentablemente, xa non vamos a poder estar tanto ao exterior, pero non teñamos que seguir extremando a poder. Actual interventor xeral da Comunidade Autónoma, o plan estratégico que presentará a Xunta de Galicia nos 20. Segunda dose da vacina aos 122.000 galegos con independencia da súa idade. Almudena Chacón será a encargada da Dirección Xeral que coñece a Xunta da que durante o 2010 ocupou distintos postos nas... Finalizado este plan, que vou a relatarlles, acabaría a finalización do novo mapa de centros de saúde de Galicia. Estarían todos novos ou ben ampliados ou reformados. Esta planificación ten unha serie de criterios, tanto técnicos como asistenciais. Facemos esta planificación de acordo coa antigüidade dos centros, co seu estado de conservación, coas carencias funcionais e operativas, e iniciamos 3 fases. Fase 0. Figuran 10 actuacións coa tramitación xa comenzada e que nos próximos meses se poderán licitar. Serían 9 novos centros. Abegondo, Santa Lucía na Coruña, Antas de Ulla, o Centro de Alta Resolución en Ourense, o Concello de Arrúa, o Concello de Moaña, o Concello de Sotomayor e un novo Centro Integral de Saúde en Vigo, en Olimpa, Valencia, e o novo Centro de Saúde de Vilagarcía. E a reforma do Centro de Saúde de Conxo en Santiago. Isto, digamos que son os que están máis avanzados, os que xa temos local solar, no caso de Moaña aínda non, pero xa sabemos onde se vai a facer. Temos a tramitación comenzada, que serían 10. Fase 1A, 21 centros que consideramos máis importantes ou máis urxentes en función da situación asistencial e da situación de infraestructura na que se atopa actualmente o actual centro. Serían 21, 14 novos e 7 reformas. Os novos serían Noia, Portodosón, Ribeira, Sagrado Corazón de Lugo, Pantón, Ribadeo, Boborás, O Carballiño, Muíños, Caldas de Reis, O Grove, Pollo e un centro integral na Guarda e en Cangas. A estos, a maioría deles, ainda non temos parcela. Por tanto, se non hai parcela, temos dificultades. Pero aí están. E 7 reformas. Carballo, para a súa conversión en Centro de Integración de Saúde Pública, tamén Cedeira, Culleredo, a Milagrosa en Lugo, Meira, Outeiro de Rei e Moraña. Por tanto, a fase 1, que os consideramos importantes, están en distintas fases, son 21. E, por último, a fase 2, incluímos 20 actuacións que iniciaremos na segunda metade da legislatura. Son 14 novos e 6 reformados. Dentro dos novos, Fene, San Xoán en Ferrol, Fisterra, Malpica de Bergantiños, Teo, Becerreá, Guntín, Allariz, Montederramo, Mariña Mansa en Ourense, Barro, Meis, Mos e Pontareas. E 6 reformas, Vimianzo, Foz, Praza de Ferrol en Lugo, Rivas de Sil, Viana do Bolo e o Rosal. Pois o que con estos finalizaríamos, entendo, a rede de centros de saúde do Servizo Galego de Saúde. Obxectivo deste plan, primeiro, saber o que temos que facer. Segundo, centrar os esforzos na ordenación asistencial máis urxente. Terceiro, traballar nun horizonte estable. E cuarto, ir solicitando aos concellos as parcelas necesarias para poder ampliar, no seu caso, ou facer novos centros de saúde. Yeah.